vístese de música, colorido e bromas, as rúas, prazas, colexios e povos. Durante estes días, a sociedade transfórmase e trasládase a outros povos, lugares, épocas ou culturas, mudando de pel, ata disfrazarse do que sexa e converterse en animais ou personaxes que pouco ou nada teñen que ver coa realidade. Boa mesa e moita fantasía son os ingredientes fundamentais para festexar un bo encoido e xogar a quen e quen. No colexio, como no curso actual, estamos traballando as cantigas populares. Podes atoparnos transformados en personaxes típicos do cancioneiro ou protagonistas de alguna coñecida cantiga. Así desfilarán por esta pista os alumnos e alumnas dos diferentes niveis e veremos galos, caliñas e pintos que cantan e choran. Paxariños que anuncian a primavera, co seu coñecido canto de pillabáns. Cucu. Peixes e troitas que van de pé polo río abaixo. Os feirantes de cuarto van á feira de Viveiro. Chegan casi ao final os trovadores e xobrares, encargados de espallar información por todos os povos da Idade Media. Os xobrares adoitaban tocar, cantar, facer acrobacias, pintar un pouco o payaso. Namentres, os trovadores escribían as poesías, romances ou composicións que despois divulgaban os xobrares. E rematará os nenos e nenas de sexto, que, trasladados a épocas antigas, achegaránnos aos cantares de cego. Imos pasalo ben. Respetade, por favor, os lugares que se vos reservaron. Estade caladiños, porque a música en directo só se escoita se non estamos a falar. Comenzamos. Primeiro, a pista.